Bueno, boa tarde a todos e a todas. Vamos a empezar o pleno extraordinario urxente convocado para a ocasión. O primeiro punto é a ratificación da inclusión na orde do día do asunto que non está ditaminado. O motivo de convocar un pleno extraordinario é polos plazos que dá a Diputación. Aprobouse no pleno do mes pasado da Diputación unha incorporación de remanentes da Diputación para un novo POS adicional. Hai un trámite administrativo que é solicitalo e ten que ser un acordo plenario para a solicitude. Por iso o de convocar este pleno con esta premura, porque acaba o plazo, penso que a final deste mes, 31 deste mes. Votos, ou, se queres palabra, votos a favor da urxencia. Pois pasamos a debatir o asunto, que é o expediente 608/2025, POS Plus, adicional 4/2025. A palabra María Muiño. Ben, efectivamente, bueno, estamos a falar do POS adicional 4 do ano 2025, que establece unha achega para o Concello de San Sadurniño por unha cuantía de 183.701,35 euros. Unha vez máis, ao longo de todo o período 2025, podemos constatar a maneira na que o POS é un proxecto que ao longo de todo o período vai facendo incorporacións, que se convirte nunha das ferramentas máis potentes de financiación a nivel municipal e que ademais o fai respetando a capacidade de decisión dos concellos para definir e establecer aqueles gastos ou investimentos que son máis necesarios en cada momento. Nesta ocasión, esta cuantía, segundo está establecido nas bases, pode destinarse a gastos correntes do Concello correspondentes a todo o ano 2025, a reducción de débeda dos concellos coa Deputación e a investimentos financieramente sostibles. Neste caso, a proposta de acordo que se trae ao Pleno é participar na fase do Plan Provincial de Cooperación ás obras e servizos de competencia municipal e facelo adicando a cuantía íntegra a gastos correntes, 183.701,35 euros. Unha cuestión que, evidentemente, a altura de ano que estamos, permite liberar fondos propios que poden ser destinados a investimentos e proxectos segundo considere e valore o grupo de goberno. Juan. Estamos de acordo en participar no plan de cooperación da Deputación e emplear eses cartos para o goberno do Concello. Belén. Na nosa parte tamén votaremos sí a esta decisión, aínda que sí votamos de menos, vendo que na conta xeral, na última conta xeral, había unha reducción do gasto corrente, ou iso se dixo cando se falou aquí e se expuxo, sí que votamos de menos que unha parte si fora gasto corrente, pero outra se mantuvera para investimentos. Simplemente, puntualizar que efectivamente o gasto corrente que figura a contención do gasto corrente que figura na conta xeral, efectivamente, o que indica é unha boa práctica na tendencia a identificar aqueles puntos nos que é posible aforrar. O que sí que é verdade é que esa tendencia ao aforro non implica, tamén un pouco indo ao debate relativo á conta xeral, que a situación de financiación dos concellos a nivel de gastos estruturais é penosa. Xa debatimos sobre a necesidade dunha revisión do financiamento local e reivindicábamos tamén que desde
o modelo de financiación da propia Xunta incorporar os criterios POS, e nese sentido entendemos que contar con esta cuantía a través dunha administración pública como é a Deputación da Coruña e dunha ferramenta como é o POS, o que permite incorporar este diñeiro e facer unha liberación de fondos pois para poder asumir de mellor maneira outros servizos ou decidir, como tamén aparecía reflexado na conta xeral, continuar cunha boa senda de investimentos, como ven facendo, que así indicaba a conta xeral do 24, e seguir facendo no 25. A liberación de fondos non quere decir que eses cartos non se vayan a gastar, senón que se pode decidir o investimento con fondos propios pois daquelas cuestións que parezan máis oportunas, tamén pois pequenos investimentos moitas veces necesarios pois para o mantemento de infraestructuras. Unha cousa non exclúe a outra. Eu, só por aclarar unha cuestión, o feito de o que estamos debatindo é un ingreso da Diputación que ven ao capítulo 4 de ingresos, non quere dicir que vayas gastar máis, gasto corrente. Quere dicir que os obxectivos de ingresos vámonos cumplir. Digo porque hai que manter unha estabilidade presupuestaria. Entón, votos a favor. Apróbase por unanimidade. Non habendo máis asuntos, levántase a sesión.